Boas tardes. Como dicía Ana, normalización lingüística do Concello de Vigo. Queríamos, en casa que tiñamos que pedirlle aí medias prestadas as palabras a Pilar, porque precisamente nos une o mesmo espírito. Moito tempo atrás dicíamos que ás veces non valoramos o que temos, non valoramos Vigo porque non o coñecemos ben. Entón, decidimos dende normalización lingüística, xuntamente con patrimonio histórico daquela, agora só camiñamos nos aí abandonarnos, fixemos un proxecto, un programa de traballo que lle chamábamos Coñecéndonos, Descubrímonos, porque dicíamos iso, non nos coñecemos, entón descubrámonos para valorarnos, para saber quen somos e así tamén maravillarnos de todo o que temos. Por lo tanto, hai veces que hai esa conxunción co roteiro, por iso cando vimos dixemos que, vamos, bichedes ben o que nos queríamos. Ese programa, Coñecéndonos, Descubrímonos, que ten moitas bolas polas que camiñar, unha delas era precisamente traballarnos sobre a toponimia e en especial a microtoponimia de todo o termo municipal de Vigo. Empezamos por Colla, pois con esa significación tamén que tiña e sobre todo a necesidade que había, porque hai unha cuestión que é fundamental, que esa toponimia, esa historia contada polos nomes de lugar, porque se traballamos a toponimia, se coñecemos o que nos din os nomes, nos están tamén dicindo cal é a historia da nosa aquí, do barrio, pero tamén a historia de Vigo e por ende a historia galega. Tiñamos, dicía, unha ausencia, e esa ausencia era que a xente, os informantes, por desgraza, íanse nos escapando. Entón, ese traballo foi bastante arduo, exprimimos demasiado a Iván, porque en un principio tiñamos aí a Iván traballando en Colla, traballando en Teis, traballando en Sárdoma. Logo xa quixemos tamén ampliar a outras parroquias, a outros lugares, e temos máis xente. Eu vim por aquí xa chegar algunhas das persoas que están traballando en Membrive, outros en Beade, en Zamáns. E ese é o fundamental, o que enviou a facermos ese traballo, esa colección de libros que se chama precisamente Os nomes do Val do Fragoso. Ese primeiro é Colla, o segundo Lavadores. Non, vamos a ver, fixemos unha tirada, está a Universidade con nos colaborando, pero tamén o podedes descargar da página web do Servizo de Normalización Lingüística e tamén podedes acceder a ela a través dun blog que lle chamamos Toponimia de Vigo. E aí podedes acceder tanto a estes libros como tamén a uns mini espazos sobre toponimia, sobre as parroquias viguesas que fixo Gonzalo Navaza, que un pouco tamén quen está detrás. Por lo tanto, agradecervos a todos e a todas as informantes que puidese sair a luz este libro e, sobre todo, agradecer tamén a este conxunto de collotes camiñantes polo barrio de Colla, que o Gallá se xa moitos en Beade, en Membrive, en Coruxo, en todos e cada unha das parroquias de Vigo, porque precisamente as xeracións futuras son as que teñen que perpetuar todo ese legado que fomos tratando dos nosos antepos. Ese máis, pois, Iván se está, e xa digo, é a persoa que nos tivemos sempre traballando aí con nos nos servicios de normalización lingüística, que fixo o traballo de Colla, pero que tamén fixo Lavadores, e xa digo, Sárdoma, Freixeiro, que esperemos que este a piques de sair xa, e máis adiante sair a Teis, e nestes momentos se encontra traballando na recolleita de Cabral. Sen máis, dándolle as grazas a todo o profesorado e a todos e todas vos, pois quedades con Iván Sestai. Boas tardes, grazas a Marta, os membros do roteiro, por permitirme falar un poquinho do libro que xa saiu hai 3 anos. No libro no que iniciamos, como ben dixo Marta, a serie de toponima do Val do Fragoso, na que pretendemos ir collendo todos os nomes de lugar, a microtoponimia das parroquias viguesas, antes de que se perdan, antes de que falezan as últimas persoas que poderían darnos conta deses nomes de lugar. Empezamos por Colla, como dixo Marta tamén, por ser a parroquia que máis urxencia tiña nese aspecto. Era unha parroquia que era rural ata hai uns 40 anos, 50, como calquera outra parroquia das Rías Baixas, como se ve aquí no mapa, que
que inmediatamente antes da construcción do polígono, en 1956, esta foto, era unha parroquia absolutamente distinta a actual. Esta é a praza de América, para situarnos, estaba xa coas cocheiras do tranvía, estaba xa Santa Irene algo urbanizada, pero o resto do sistema viario, por exemplo, era solamente a Rúa da Florida e a Rúa da Coruña. Eran as únicas dúas vías urbanas que había. O resto da parroquia era unha parroquia rural, como outras da contorno. Un litoral, un varadoiro natural de primeira magnitude e terras agrarias. Como se ve aquí nos límites que puxen, a colla que chamamos colla histórica ou tradicional non era moito máis grande do que se entende por colla, que é moito máis reducido. Por exemplo, moita xente, a zona da Florida, non pensa que iso que é colla, por exemplo, é muitísimo menos a zona do norte da Rúa da Coruña, a zona da Seara, ata Peniche, case, que era onde chegaba a parroquia histórica de Colla. A colla oficial actual é esta que está aquí marcada, que, como se ve, é moitísimo máis pequena co que era a antiga colla histórica, desas segregacións eclesiásticas parroquiais. Nos, polo tanto, recollemos a microtoponimia desa antiga colla histórica que vai desde Peniche, a Seara, a Praza da América, e baixa entre a Avenida de Castrelos e Fragoso, chega a Tolagares, Balaídos forma parte da antiga colla, como ben teñen claro a xente nativa, e baixa ata preto de Roable, quedando Bouzas como un exclave. Como se ve na foto, o sistema viario reducíase a Avenida da Florida, a Rúa Coruña, o camiño central antigo que había, que é este, que era o camiño de Quintela, que se prolongaba, era o principal sistema viario antigo da parroquia, e a un lado e a outro eran polígonos de labradíos. Despois empezouse a construir xa a Avenida de Castelao, que cruzou toda a antiga terra de labradíos de Colla, quedando o antigo camiño que miramos antes de Quintela case pegado, e que ainda se conserva en algún tramo. A Avenida do Fragoso. Neste territorio rural tiña unha toponimia como a de calquera outra zona. Os labradíos, os camiños, os pozos, que foron conservados por as persoas nativas desa colla antes da construcción do polígono, a quen tanto lle agradezo a súa colaboración, porque eles foron os que conservaron eses nomes ao longo dos séculos ata hoxe en día, para que non recollamos o seu testemunho. Moitos deses topónimos están irremediablemente perdidos, como o caso de Torqueimada, que era un dos topónimos un dos nomes de colla máis antigamente documentados e máis profusamente documentados tamén, e que hoxe en día está absolutamente perdido, xa non se lembra a súa memoria. Funchás, a Salgada e outros tantos topónimos importantes da antiga colla que se perderon co paso do tempo. Sen embargo, outros conserváronse vivos ata hoxe, da boca das persoas que cultivaban esas terras, que eran os nativos daqui de Colla, da Bella Colla, como a Dona e o Chamorro, que están ao lado na zona do Alcampo, Pedra Rubia, que son as escaleiras que soben o Castro Castriño, Rosende, Pipreto, Riazó, que está baixando por Tomás Alonso, a Franca, as Fraguas, a Tedeviñas, son topónimos que se conservaron como outros tantos, como case 300, da boca das persoas nativas aquí de Colla, que foron os verdadeiros tesouros, son os informantes que a conservaron durante séculos. Outros microtopónimos de Colla conserváronse e pasaron a convertirse en topónimos de uso xeral, como Balaído, as Travesas, Lagares ou o Parque da Bouza, que eran microtopónimos como a Dona ou o Chamorro, pero que cobraron coa construcción do campo de fútbol ou do parque, cobraron vida actualmente. O caso de Balaídos é curioso porque é un topónimo que a xente pronunciaba Balaído, en singular, sen ese, e así aparecía en toda a documentación.
pero que se difundiu a forma plural Balaídos, e hoxe é a maneira casi xeral de chamar, de dicirlle, pero a forma histórica é Balaído, que é un hermoso topónimo antiquísimo, derivado dunha forma que significa bosque de abeleiras, que seguramente habería a beira do río Lagares. Lagares, que está ao lado de Balaídos, precisamente, son uns terreos bastante húmidos, foi o que lle deu nome ao río, que ata entón se chamaba Río Sárdoma, en todo o seu curso, pero que ao empezar o século XX mudou de nome e pasou a coñecer Río de Lagares, porque atravesaba por esa pequena zona, e depois pasou a Río Lagares a secas e convertiuse na denominación xeral do regueiro do río. Pero o pequeno lugar que lle deu nome está aquí en Colla, preto de Balaídos. As travesas, que non eran máis como as leiras, tamén documentadas desde a Idade Media, e que pasou a ser hoxe o nome dun barrio moi coñecido por todos, ou o Parque da Bouza, que está nun lugar chamado A Cerca, e non na Bouza. A Bouza está preto do Pau de Navia, non sei por que factores, puxeronlle Parque da Bouza a un lugar que non se chamou a Bouza nunca, nin na documentación antiga, nin da boca da xente que conservou ese nome que chamaba A Cerca, simplemente. Depois, o que falaba antes, os topónimos que se deturparon o facerense usuais, no caso de Balaído, que se converteu en Balaídos, ou o Castriño, que se converteu en Castro Castriño. Xente que vive nas praías de Pedra Rubia, por exemplo, chamanlle o Castriño, e así aparecían nos catastros do século XVIII e anteriores, simplemente como o Castriño, e depois, por unha especie de mudanza folclórica, supoño, pasou a chamarse Castro Castriño, que como se coñece máis literalmente. Ou o propio Restío, o Restío é a parte que sobra, a parte que bordea unha leira, un eido, un terreo, unha palabra galega patrimonial bastante valiosa, que se converteu en o Rocío, por confusión, pensando que o S que era seseo e que era unha mala pronunciación de o Rocío. Pero da boca da xente que conservou o nome de moita xente, chaman ainda o Resío, que é a forma histórica documentada, ou a Barxiela, que aparece tanto na placa como nos documentos do Concello como Barxiela. Deus un paso, aparece documentado sempre como Barxiela, que como di a xente de allí. Barxiela, pasa que como en Colla, como en moitas partes de Vigo e do Morrazo, a X ou X pronunciase pouco menos como un este, é dicir, pronunciaban a Barxiela, e pensouse que iso que era seseo, por ser un C, daí pasouse de Barxiela a Barxiela. Ou Pelaios, Pelaio, que é onde estamos agora, era un barrio que quedou desmantelado, unha zona que quedou desmantelada por a construcción destas urbanizacións, está aquí o colexio, unha zona amplia, que foi sempre Pelaio, e a xente chama ainda hoxe Pelaio, pero que mudou en Pelaios, que como pon a placa, dunha maneira tamén que non ten nada que ver coa forma popular coa xente que a xente coñece. Como exemplo da riqueza toponímica de Colla, que é unha parroquia hoxe tan urbana, pero ten unha densidade toponímica elevadísima, altísima, como calquera outra parroquia de Galicia, vamos a ver a Avenida de Castelao en todo o seu percorrido, para ver como os lugares polos que foi atravesando. Por exemplo, empezando na Plaza da América, un monumento da Porta do Atlántico, que son terras do barrio de Quintela, por aquí detrás viña o camiño ese que miramos antes de Quintela. Este é o Alto de Quintela, por exemplo. Vamos ver un pouco os exemplos por os que cruzan. Os 4 camiños, atravesaba o camiño este que deixaba Quintela e outro que iba para o Chouso. Un nome que está absolutamente perdido hoxe en día, non se recuperou no nome das placas do Concello, no nome das rúas, eran os famosos 4 camiños, as de Roques, que estou avanzando, vindo desde a Plaza da América, o Querido, que eran terras campos de labor tamén, que é un topónimo medieval, máis antigos tamén que hai en Colla, o nome dun antigo posesor medieval, o Aripus, o Rial, que está tirando cara encima da Tellada, encima do Xuncal, que é toda a Praza da Miñoca, pero en Castelao, en Avenida de Castelao, a Calzada, avanzando xa cara onde está a Salera para cruzar, eran campos de labor tamén, o Eiro Vello, xa no, en frente da Calzada.
o Curral, encima da Praza da Miñoca, e o Chamorro, que é na rotonda do Alcampo, que é un topónimo ainda bastante coñecido por case todos os nativos de Colla. O Chamorro, aquí está a Dona, que non chega a tocar a Avenida de Castelao, pero tamén era outro topónimo bastante coñecido, documentado xa antes do século XVIII, e seguramente referido como Dona, o nome dunha antiga posesora rica, ou unha monxa dun mosteiro, unha abadesa dun mosteiro, ou dunha noble. E tanto o Chamorro como a Dona están no Cruceiro, que era un barrio en Colla, que é na zona esta, onde está a igrexa, e para baixo, pero que tamén non conta con vida pública, porque non consta nin no nomenclator da Xunta, nin no nome de ninguna rúa, e quedou tamén desmantelada. A Pejade, que ven logo, que está cara ao colexio... Cambio de nome agora, non? O Villas Cíes. Román, que ven despois da Pegade. E o Panasco, que era outro topónimo moi coñecido hoxe en día tamén, onde está o Hotel Colla de Vigo. Eran campos de labor e fai referencia precisamente a iso. Un Panasco eran boas terras de labor, ten ese significado en moitas partes de Galicia ainda hoxe. A de Silva, que ven despois o Panasco. Silva sería xa descastor, verdad? Son todos nomes que limitan coa Avenida de Castelao, moito máis claro por detrás. A Carranca, está enfrente, baixa para baixo tamén. A Taqueira e a Devesa, que son estas torres, todas estes edificios, que indican unha Devesa era unha carballeira pechada sobre sí, onde os que eran propiedades dos reis, porque sacaban madeira destas carballeiras para construir os barcos, a súa flota. Non sei se hasta cando houve carballos aí, sei que se acorda de haber carballos, por exemplo, pero debeu non saber como nos lo indica o nome. E os campos de Puntaíña é un sitio bastante amplo que está ao final da Avenida de Castelao, onde están os volcáns. Estas presas, que é onde estamos nós, non está na Avenida de Castelao, pero é un lugar. As presas aquí, de feito, nesta zona das presas, que está na zona de Pelayo, se nos son aparables que hai unha densidade toponímica das máis altas de Colla. Non eran boas terras de labradío, había atoxo, sobre todo tamén. Ao redor deste colexio temos a Noca, a Corulla, a Cadela, o Coxal, o Títere, a Lagoa, a de Gonzalo, todo por debaixo da Devesa, esta que miramos antes. E hai unha densidade toponímica que se quen vexa agora esta zona tan urbanizada pode chocarlle, porque non parece que conteña semellante riqueza lingüística e histórica. E como vimos, a Avenida de Castelao cortou todas esas zonas, pero claro, aos dous lados desta avenida hai moitos máis nomes de lugar cunha densidade comparable da calquera lugar de Galicia. Se non se fixeran as entrevistas no ano 2000 pico, cando se fixeron, moitos estes nomes perderíanse. Non todas as persoas que naceron en Colla se acordan de todos os nomes. Un acórdase do Chamorro, outro da Dona, pero outros non se acordan. Sin embargo, acórdanse da de Beliñas, das de Roques, das Campos da Revolta, etc. Entre todos fomos compoñendo o puzzle e recuperando moitas, o mellor, algún topónimo, sobre todo aquí na zona das Pedregadas, que debes a personas bastante maiores, nomes que se non me deu dous informantes, faleceron, porque consta de que faleceron, perderíanse, iríanse con eles a tumba. Son topónimos que están entre a Avenida da Florida e a Rúa da Avenida do Fragoso, como a Revolta tamén, a Carballo, a Beria, a Peneira, o Canaval, a Mixeira, a Pixela, que se non se recollesen, morrerían, e con eles morrerían séculos de historia lingüística de Colla. O mesmo se diga tamén nunha parte de Colla, como é a Seara, o norte da Rúa Coruña, detrás do centro comercial Camelias, que moita xente non pensa que iso non foi Colla, non é Colla, pois ali quedan na Seara ainda, no camiño da Seara Interior, unha familia nativa dali, de toda a vida, son os ferreiros.
que conservaron a denominación dos nomes de toda esa zona que vai desde a Praza da América ata a Escola de Pericos, por debaixo da Rúa Coruña, por debaixo de a rúa, como se chama a rúa onde está a policía, non me acordo. De López Mora para baixo, se observa ao redor da Seara, temos a Fragua do Conde, os lugares dos Ferreiros, a Fragua, a Fraguiña, que non sale no mapa, pero está tamén aquí. Fraguas eran ferrerías, onde os ferreiros traballaban, forxaban o ferro, e casa aquí unha concentración tan alta de lugares chamados a Fragua, chamados ferreiros, e que a xente que vive aí leva o alcuño dos ferreiros. Iso é un indicio vivísimo da que hai unha actividade de forxa de ferro. Donde está a Praza de Industria, que é a Buide, que ese topónimo, ese nome conservaba a xente tanto do Chouso como da Seara, pero está en trance de absoluta desaparición. Se non se recollese quedaría perdido, como quen di. O areal de Colla, que toda a ribeira da parroquia, que era un topónimo moi vivo porque foi un barrio antes, pero hoxe pouca xente coñece ese lugar como areal. Moita xente xa non sabe nem que se chama así. Depois avanzando para arriba hasta a volta de San Gregorio, subes outra vez para arriba, están as torres, que é un nombre que antes tiña moita vida, que hoxe está completamente, está casi perdido, pouca xente se acorda. Porta da Vila, que refírese seguramente a Vila a Bouzas. Como vedes, temos unha densidade de nomes de lugar que hoxe é unha parroquia como Colla, que é tan moderna, é o máis antigo. O que conta a parroquia son os seus nomes de lugar. Alguns teñen máis de 1000 anos de historia, como os estudamos, para referencia a elementos arqueolóxicos como Castriño. O propio nome da parroquia prerromano, se xa ten máis de 2000 anos de historia. Deriva dunha lingua que se falaba aquí antes de que chegaran os romanos, seguramente a lingua dos que habitaban o Castriño. E iso nos quixemos recollelo, tardamos tempo, falamos con todo o canto nos foi posible, recollemos só a toponimia viva, hai máis topónimos, pero que se perderon, ningún informante sabía dar con eles, por lo tanto unha toponimia viva cando se realizou o libro. Gustaríame que tedes algo que comentar, unha charla ou algo que entablar un debate, se queredes, sobre os nomes do lugar desta parroquia. Como vedes no libro, algúns están postos en fotografía para que se aprecie. Intentamos darle tamén alguna explicación da súa orixe, porque creo que é necesario tamén para ver o valor que teñen os nomes de lugar, de Colla. O campo dos Arxóns, que eran solamente unhas pequenas hortas, que só tres informantes neste caso, se acordaban o nome. O campo do Galo tamén, na zona dos Xulgados. O Caldeirón, que é a ribeira onde está o Poisarás, que é a Candea ata o mar, chamaban do Caldeirón. É a historia de Colla que nos transmitimos os habitantes, recollendo o testemunho dunha tradición lingüística de séculos, como dixen antes. ¿Tienes alguna dúbida? Colla. Que ven sendo Colla? Colla. O barrio de todo. Como? Colla. O nome de Colla? Claro. Isto é controvertido, porque se dixen antes que era un nombre prerromano. Se prerromano falábase aquí antes de que se falara latín, antes de que se falara galego posteriormente. Vamos a ver, é
en asturiano, en Asturias, chamalle collas, colla, aos pequenos vales, nos picos de Europa, non? O sea, como nome común. Hai unha colla, como se dixeran un val. É unha palabra prerromana tamén, deriva da mesma, según a xente que explicou iso, que estudiou profundamente esa raíz, deriva da mesma forma da que deriva a colla, que é unha forma prerromana, da que deriva tamén a palabra latina cova, que é o que deu a nosa cova tamén, que significa cóncavo, profundo, non? Seguramente referido ao gran val semicircular que fai desde aquí, destas mesetas por onde circula a avenida de Castelao a Colagares, que é unha zona absolutamente cóncava, que baixa, todo, e seguramente tomo nome diso, porque estudiado morfolóxicamente vese que é un derivado dunha raíz que significa concavidade, profundidade, val. E claro, pois aparentemente non parece un val, pero se ves desde aquí, desde arriba desa avenida de Castelao para baixo, sí, ten forma de val cóncavo, ademais, hacia Colagares. Segundo a xente que estudiou tanto esa raíz indoeuropea, prerromana, como o significado que ten en moitas outras linguas que conservaron viva os derivados desa raíz. Poderíamos decir que colla significa a cóncava, ou o valciño cóncavo, ten un adxetivo además. Pero claro, é complicado, aí ten moitos pormenores, etc. Pero resumindo podese dicir así. Daí o valor que ten ese nome prerromano. Eu teño un libro de texto de colla